Hoxe imos preparar unha ensalada de lentellas. Estes son os ingredientes: tomates, cebola, queixo, nos empregamos vegano, aguacate, lentellas, aceite de oliva, sal, pementa, albahaca, perexil e noces. Primeiro, lavamos as lentellas e a cebola. No noso caso, a cebola fora lavada previamente. Cortamos a cebola, o queixo, as noces, os tomates e o aguacate. E despois poñemos todos os ingredientes nun bol. Por último, aliñamos con aceite, sal, pementa, pero pódeselle botar tamén perexil e albahaca ou máis especias. Revolvemos todo e listo para comer.